Antes de comenzar este acto, quixera lembrar a Manuel Álvarez Torneiro, amigo, poeta e Premio Nacional de Poesía no ano 2013, falecido hai uns días. O acto de hoxe vai adicado a el. Boa tarde, dicía, e grazas pola vosa presenza, e un agradecimento especial a Mauro pola súa arriscada aposta de xestionar un espazo artístico e creativo aberto á mellor vitalidade cultural da cidade. Gracias, Mauro. O libro que presentamos hoxe, A casa sen nós, do que son autor, é un periplo vital, polo tanto, confesional e biográfico, mais tamén ten o propósito de ser un tratado xeométrico sentimental. Comeza medindo a distancia do mar e remata nos volumes transparentes dun hábitat, dunha casa que, como a balea Moby Dick, garda as proporcións exactas do mito e do misterio. Presentar un libro de poesía no que o mar, as mareas e o horizonte tecen e destecen rumbos de travesía, precisa dunha cabotaxe con tripulación, a que hoxe me acompaña e a que tanto lle agradezo que embarcasen comigo. Ramón Rozas foi un dos primeiros lectores dos poemas. Súas ventureiras gabanzas axudaron a encher as velas dun vento imprescindible. Juan de la Sota prestoume, cedeume, regaloume, non sei que palabra empregar, o que para min, despois de coñecelas, constituían as imaxes redentoras dese derrube inevitable que supón a temporalidade sen a bóveda protectora da eternidade. Renxen os cabos, treme a sentina, escora a banda de estribor, asomade sen medo pola proa, mirade o lombo brillante dos arroaxes chimpando con rumbo firme cara os mares de fora, máis alá da illa de Ons, máis alá, sempre máis alá, nas coordenadas de Manuel Antonio, arriamos os chicotes, vento nas velas e avante toda. Comezamos a navegación. Déixovos con Ramón Rozas. Moitas grazas. O que quero é un pouco, bueno, pois amosar a miña ilusión por participar neste acto xunto a Xaime, no que eu penso que é realmente o seu primeiro libro de poesía, non? O seu primeiro poemario, aínda que fixera algunhas outras experiencias, moitas delas pois, vencelladas á obra de Antón Sobral. Penso que podemos falar desta Casa sen nós, editada en Laio Vento, como o seu primeiro poemario realmente de seu, non? De aí que sexa pois aínda máis emocionante para min poder participar neste acto. Ademais, Xaime sabe que me gusta moito a poesía, entón, pois, bueno, pois, todo é a favor de obra, non? O libro, aparte, el falaba de que foi un dos primeiros que escribiu del pero este libro un pouco te obriga a eso, non? É un libro que en canto te subes a el, en canto te deixas levar polas súas palabras, xa enseguida te ves arrastrado ata o final desa travesía, non? E aparte, pois logo, pois, os que temos a oportunidade de poder escribir nos medios de comunicación, pois é algo casi que te obriga a facer, non? Transmitir aos demais todo aquilo que acabas de ler, non? É un libro cheo de emocións, non? Eu penso que é un libro pois moi emocionante porque fala de nós, non? A casa sen nós, pero con todos nós. É un libro que dende a imaxen desa casa pois fala de construir a casa que cada un de nós é, non? Escribindo dende ela, como fixera a gran poeta Emily Dickinson, que fixo toda a súa obra dende o seu cuarto, mirando por unha fiestra cara a un horizonte, non era un horizonte de mar, senón un horizonte verde, pois aquí podemos estar falando do mesmo xeito dun poema casa, non? Dun poemario que é unha casa, non? O poemario é a constatación dunha existencia, paisaxes físicas e sentimentais, a fraxilidade, a poesía como testemuño. Esa imaxen da casa é a casa da infancia vista cos ollos de hoxe, os ollos dun adulto. Pero aquela casa era a casa dun neno. É unha casa sinxela, <clears throat> como aquelas que debuxábamos cando éramos cativos, catro paredes e un tellado. A primeira parede, o territorio. Ninguén, agás o territorio que pisamos, sabe de nós, escribe o poeta. A casa fronte ao mar, o eu ante o infindo, o home ante o mar. Canto mide o mar? A conexión telúrica sensorial coa nosa contorna. A segunda parede, a deriva. A nós tamén nos constrúe ese navegar, o andar errático, deixarnos ir ao chou. Volve a escribir Xaime Toxo. Son os vieiros da vida, os azares, os encontros, a travesía. A terceira parede, o horizonte. A mirada supón unha condea. O muro da prisión é o horizonte, volve a escribir Xaime. O horizonte é o medo, o cantil, o descoñecido, o que está por descubrir, o arame polo que camiñar. Roubáronnos o vento, aquel veleiro que se evadiu pola corda floxa do horizonte, escribiu Manuel Antonio. Dende un barco en movimento, mentras Xaime escribe ancorado en terra. A cuarta parede, as mareas. As mareas como o tempo, o diapasón da vida, pero tamén como memoria, as pegadas na area despois de que se retire esa auga salgada. As mareas son o ritmo da vida, pero tamén son o ritmo do libro, a súa estrutura e o seu andamiaxe. O libro divídese en tres elementos: material de mar, o contacto co medio salgado. Outro deses elementos, o caderno en escrita, a experiencia, o feito de nomear. E o terceiro dese grupo de poemas nos que se divide o libro, as mareas, que son a medida do tempo. Por último, temos o tellado, as palabras, a linguaxe, palabras que alimentan o brillo dunha vela que arde tremendo no pasado, volve a escribir Xaime. Ese brillo é toda unha festa de palabras, un manexo hipnótico da linguaxe que xera un líquido amniótico no que o lector vese envolto. Unha maneira permanente por ver como se pode transmitir sensacións dende a palabra, como o íntimo se converte en público a través da linguaxe. Di Xaime Toxo nunha entrevista que lle fixo a miña compañeira Belén López hai uns días no diario: a poesía sigue sendo a palabra sagrada, primixenia e orixinal. Este libro é precisamente un exemplo de como a palabra nomea o verdadeiro, a raíz de todo o que somos. Material de mar. No fondo da gamela repousa poutada. As cortizas desaparecen ocultas na virada. O temporal muda a xerfa en finísima poalla. Outro, tamén material de mar. Renxe o rozar do estrobo no tolete. Unha bogada mantida de alento antigo. As bocas arfan pulos que son de travesía. Afúndese a pa do remo no mar. Proe nos ollos a mesma salseira que escorrega polas mans. Esgaza a proa o reflexo da nube. Manobra o bote sobre a luz inmóvil, non? Entón, bueno, é emocionante como a palabra pode chegar a tecer esas redes entre elas. Remato xa. O libro manéxase dende esa conexión directa entre o autor e o lector, co que comezaba o meu relato, non? Somos tempo e memoria, eso é precisamente este libro que se enfronta a aquela famosa frase do poeta Ángel González de somos o tempo que nos queda. O poemario é un caderno de bitácora, como aquel de Manuel Antonio, de 4 a 4, pero desta vez, como dixen antes, dende a terra. O son das palabras con que trazamos esa deriva. Aínda que hai nostalxia, sempre hai cando un evoca o pasado e se evoca a melancolía. O libro tamén ten moito de gozo da vida. O vento no rostro, as amizades, a familia, os libros, as viaxes, as esperanzas. Finalmente, esa casa queda en nós como un faro. Un faro no cantil, un faro dende o que ver unha vida mellor, dende o que desexar que aquelo que pensamos que era oscuridade, que a luz. que pensábamos era oscuridade proxéctase aínda hoxe como unha luz que lle dá sentido á travesía no trazo da deriva. Que hace no te explicas por qué hay que ilustrar un libro de poesía. La buena poesía genera mil imágenes, igual que la buena fotografía, y de eso vamos a falar un poco, genera mil literaturas. Entonces, da la sensación de que un buen libro de fotografías no necesita la colaboración de un poeta y un buen libro de poemas no necesita la colaboración de un fotógrafo. Vamos a dejar que es solo fotógrafo. Pero hay un texto que tengo que leer porque no es mío, pero me ayuda mucho para explicar qué hacemos hoy aquí, los que no sé qué hacemos hoy aquí. Este texto lo he utilizado para la presentación de algunas cosas que yo he hecho, ¿no? Un día, un grupo de estudiantes rabinos discutían sobre el sentido de un texto bíblico. Acudieron a su maestro, que les solicitó le mostraran la página. ¿Qué ven ustedes ahí?, les preguntó. Ellos respondieron, las palabras sobre las que discutimos. Esas marcas negras sobre la página blanca, replicó el viejo rabino, contienen la mitad del sentido de ese pasaje. La otra mitad se encuentra en los espacios en blanco entre las palabras. Es el espacio de silencio que envuelve cada página. Es también la pausa necesaria entre las respiraciones, la inmovilidad entre los pensamientos, el reposo entre los periodos de actividad. Esto si lo hubiera escrito yo, hoy estaríamos hablando. Pero ¿por qué leo esto? Realmente, cuando a uno le piden ilustrar, va a ocupar precisamente ese espacio de silencio, ese espacio entre las palabras, ese espacio de reflexión, ese descanso que produce la poesía profunda de algunos autores o los libros, digamos, interesantes. A veces hay que descansar después de una página, a veces hay que meditar sobre lo que se ha leído, y ahí, en ese espacio que es tan delicado, que es tan sutil, que debería ser tan virginal, que uno no se atreviera a poner ni siquiera la página en blanco, ahí me llaman a mí y colaboro con Jaime. ¿Pero por qué colaboro? ¿Cómo es que unas imágenes que ilustran, y bien lo sabéis algunos que me conocéis, un cuento chino en Japón, se llaman así mis presentaciones, ilustraciones a un cuento chino en Japón, ahora van a ilustrar un libro de poesías escrito recordando lo que Jaime y yo, por pertenecer más o menos a la misma quinta, recordamos de una ría emocionantísima, una ría que merecería estar en el extremo de Oriente para ir allí de peregrinaje, y la tenemos a nuestros pies. Entonces, esas fotografías que Jaime se preguntaba si se las he dejado, se las he prestado, se las he regalado, no, no he sido yo, han sido que los dos libros estaban más o menos juntos en el mismo estante y por las noches una se ha ido al libro del otro y poco a poco ha ido ocupando ese espacio en blanco entre las palabras que si llegamos a ser conscientes no nos hubiéramos atrevido a ocupar. También, ¿por qué están bien en ese libro, libro que no se ha escrito todavía, o que sí se ha escrito todavía no se ha publicado, del cuento chino en Japón? Porque habla de las mismas cosas. ¿Será que puede más la biología que la ideología y que tenemos la misma edad para pensar en los mismos temas? Y el tema, y en un poeta es fácil pensar así, el tema es la nostalgia. Cuando hice la presentación de la exposición de mi padre, decía que la nostalgia que él podía haber sentido por Pontevedra no le ayudaba en ningún caso a ser mejor arquitecto, que la renuncia a la nostalgia era una labor previa para ser buen arquitecto, me imagino para ser buen cirujano cardiopulmonar, ¿no? Pero para ser poeta es al revés, es un pan del que comemos, los poetas comen más, y los fotógrafos también. Entonces hay un personaje en este cuento chino que es un señor feudal que al cumplir más o menos nuestra edad, un poquito más joven, como es señor feudal y puede, pues ha fundado un monasterio, ahí se retira y ahí lo que le exige al ilustrador, en este caso soy yo, o lo que le puede exigir al escritor, es que le consuele de esa juventud perdida que ya ha dejado de ser radiante. El libro del Genji, escrito en el siglo XI, habla del resplandeciente Genji. Nosotros, yo no sé, Jaime, a lo mejor sí, yo no he sido nunca resplandeciente, pero hemos tenido nuestros momentos más o menos lúcidos y atractivos, ¿no? Cuando se pierde eso, aparece una pena tremenda, porque sabemos de ello que es irreversible. Este señor feudal contrata a un ilustrador y contrata a un poeta. El poema del poeta lo entristece más. Siempre. Es así, vivís de entristecer, o por lo menos de hacer honda la melancolía. En cambio, la suerte es que contrata a un fotógrafo, que un fotógrafo lo que hace es, siempre digo, las dosis para hacer que un veneno sea inocuo son partes pequeñas de ese veneno, ¿no? Es decir, que si la pena es muy grande, no puedes curarla con una alegría. No hay nada peor que cuando estás triste te vengan a llevar de cañas, ¿no? Pues sales hundido. Pero hay una cosa sutil. Si estás triste y te regalan melancolía, esa tristeza se transforma. De esto trata el libro, porque si hay una cosa resplandeciente que nos une a Jaime y a mí es la ría de Pontevedra. La ría de Pontevedra sí fue resplandeciente. Nos tenemos que consolar probablemente con que ya no lo va a ser. Nosotros da lo mismo, ¿no? Pero hablamos de esas cosas. Otro tema que es la nostalgia del tiempo pasado, el otro día discutiendo con Blanca, como es normal, yo le decía que sí que se puede hablar, ¿por qué no?, de la nostalgia del futuro. Cuando uno es niño, tiene nostalgia del futuro. Y cuando uno es mayor, tiene nostalgia de la infancia. Y es curioso porque, usando una preciosísima frase de mi padre, que usaba la paradoja como instrumento de trabajo, y decía que había que disfrutar allí de las cosas donde casi dejan de serlo, y yo siempre digo que donde dejan casi de serlo se encuentran con la contraria. Y pensando sobre todo en esta presentación que tenía que hablar de un libro excepcional, si no las fotos no hubieran llegado allí, decía, hay una profesión que yo he tenido, la de pintor. En la portada del libro es un pequeño dibujo de cuando yo era muy, muy jovencito, pero luego elegí ser fotógrafo, porque la fotografía marca el límite perfectamente entre el pasado y el futuro. Siempre que haces una fotografía, estás marcando el límite del pasado y del futuro. Eso es tremendo. ¿Por qué elegí ser fotógrafo? Porque el fotógrafo necesita la colaboración permanente de la realidad. No se fotografía la nada, se puede pintar la nada y se puede lucubrar sobre ella pintando todo lo que quieras. Pero la fotografía necesita esa colaboración de tener la realidad enfrente. Entonces, esa paradoja de que el futuro empieza donde acaba el pasado y que ese es el instante famoso fotográfico, es lo que me ha ayudado a mí a ser fotógrafo. Pero iba más. ¿Cuándo empezamos a dejar sentir nostalgia por el pasado, por el futuro, es decir, eres niño, quieres que el futuro llegue, y cuándo empiezas a sentir nostalgia por el pasado? También le decía el otro día a Jaime, hay una cosa que leí, cuando no entiendes algo te gusta muchísimo más. Decía un matemático que una ecuación siempre es una simetría. Es bonito pensar así. Dejas de sentir nostalgia por el futuro y hay un instante, no sabemos cuál en nuestra vida, que empiezas a sentirla por el pasado. Y los dos, la nostalgia por el pasado te pareció infinita y la nostalgia por el futuro, también cuando eres niño, te parece infinita. Este libro que presenta hoy Nemón es el libro que trata de eso. Quizás, como le decía yo a un primo mío, tenemos la edad de nuestros padres, por primera vez, yo lo siento así. Y ese es el momento en el que Jaime puede escribir ese libro y yo también, por riguroso orden de antigüedad, que diría Castelao, lo puedo ilustrar. Nada más, como también parafraseando a Castelao, e non profundo máis porque no sé latín. Pero vamos, aquí se podría decir no profundo máis porque no soy poeta. A Casa sen nós fala dunha estirpe, a nosa, e dun periplo relacionado cun territorio material, tamén coa presenza do mar como embigo do mundo que rodea a linaxe que fomos, a linaxe que somos. A casa sen nós é un título, mais tamén é berro. É manifesto, pero sobre todo é escrita. O caderno de bitácora dunha travesía que é vital, que relata unha existencia ou unha parte dela. O neno deixouse seducir pola sorpresa do infindo, polo ilimitado que está máis preto, por un horizonte que é liña de misterio. O que xorde a partir de aí é unha experiencia de coñecemento. Co inmediato que ten máis a man, o neno vaise construíndo. As primeiras experiencias son esencialmente sensoriais. Vogar, nadar, xurdir, cobrar dun cabo, contemplar como o queimacasas busca gocho na regaña oculta dun con, baixo o verdello cósmico dos carromeiros. Os titubeos desas aprendizaxes deixan unha pegada que permanecerá ao longo dos anos indeleble. Canto me gustaría probar de novo o xogo infantil de non molestar aos acauntos e pedirche que adiemos para outro día as tarefas que nos ocupan e distraen, a lectura das novelas e os paseos en bicicleta. Imos deixar que as raiolas do sol se derramen sobre os rochedos ardentes do areal. Poderemos aproveitar as últimas horas da tarde para sexar como os cabaliños do demo primaverais copulan nas pucharcas últimas da chuvia. Deixa que estiñe o dioibo que atravesa o padal das palabras. Con sorte, sandarán as feridas que causaron. Deitaremos as costas contra o muro, fronte ao areal, descansaremos nalgún dos bloques do dique, ocupados só en respirar a levedade dos órganos que palpitan baixo a roupa. Quero escoitarte falando, rindo, embarullando, pactando para a noite as manobras do amor. Oír o ritmo dos meus pasos cruzando os corredores en penumbra e cobrar das cores que imprimen como unha fotografía o horizonte. Papá, dende o balcón, espalla presadas de pétalas que recenden no aire da noite, coma se ardesen, misterio dunha maxia espontánea que a máquina de existir dun xeito contaxioso pon en movimento. Pasaba o neno as horas camiñando, paseando, movéndose entre a casa e os espazos baleiros que non tiñan nome, preguntándose quen era el, quen eramos nós. Había unha corrente profunda que nacía de dentro a fóra. Había unha necesidade de contarse, de relatarse. A multiplicidade do neno orixina dous sentimentos que son piares en pedra do seu esqueleto, a un tempo proteico e fráxil: a amizade e o amor. Nese deambular cego, o neno ás veces consegue tocar unha chama rodeando unha illa. Sentados en pedra cae un intre gran mar, entoando cancións de hai moitos anos. Quen nolas aprendeu? Non o sabemos, non o temos en conta. Respiramos a putrefacción das algas, enleadas nunha composición de aparellos e plásticos. Levantamos sorprendidos a mirada, cara ao grallar das aves que pasan, e nos devolven a súa, amarela e cansada. Xuntámonos para formar un círculo. Movémonos agarrados polas mans, aceleramos o xiro, desfacémonos en abrazos, en apertas acolledoras que nos ofrecemos uns aos outros. Fannos sentir cativos e queridos. E mirámoste deitada, coma se estiveses estida sobre a area calda do verán, co mar lambendo os teus pés. Nada sucedeu aínda. Os sons da lingua que fala. Inventou analoxías, lembrou imaxes, creou metáforas, estudou as figuras retóricas, enchoupouse de literatura. Paseniño, paseniño, o neno foi da man de Rosalía, de Bastavales camiño. Cando leu o que escribira o poeta Novoneyra, estou no Caurel oindo chover en Compostela. Decatouse de que el tamén estaba no Caurel. E que aquel territorio descoñecido pasara a formar parte do mapa vital que despregara mentres escoitaba os sons da chuvia que contemplaba a carón do mar, tan lonxe da montaña. Festexo o aniversario das palabras que celebran anos comigo. Entradas que me acompañan no dicionario emocional que son e forman parte de min como os beizos cos que bebo e as mans coas que te toco. Síntome vivo de palabra, de cada segundo, minuto e hora que penso e falo, das semanas e meses que tinxen de vocábulos as eiras do que acontece, tamén do que xa pasou, dos recordos acumulados en caixas, carpetas e andeis, ciclos que acabaron por me transformar neste outro cativo, recoñecible nas engurras, menos pelo e branco, home gorecido na protección dos nomes, quero pensar que arden no ceo da boca ao convocalos. O tempo e o destempo do mundo. O neno acredita, dende o abismo da idade, que é tempo máis memoria. Nese panterlo circular onde o neno foi cumprindo ciclos, xeiras, estacións, rodeado de libros, concorda con dous escritores que nunca deixou de consultar. Un deles, poeta, afirma no primeiro verso dun soneto: "Ya somos el olvido que seremos". A outra, narradora, nunha novela que é arquitectura de eternidades escribiu: "La infancia dura mucho más que la vida". O neno búscase de xeito febril no pasado. Ou tal vez sexa que o pasado non pasa nunca. Claro brada, el nunca deixou de ser o meniño que recorría unha praia que empezaba á beira dun penedo e remataba nun horizonte de illas. Nese areal, falou coas constelacións mariñas da baixamar, unha vía láctea de organismos únicos. Sei de ti por min, porque te traio de donde es e te percorro paso a paso ata atoparte. Estás aí, á volta de calquera cousa, gandusada sombra do neno que se vira para apañarte dun non estar que me afoga. O neno faise preguntas sobre a lingua que fala. Unha lingua ágrafa que non se ensina na escola. Para el ese código lingüístico anónimo posúe o tamaño dun grande leviatán semántico que lle permite comprender o alef poliédrico que constitúen as complexas realidades que o rodean. Tal vez pensa, todos falamos a mesma lingua con diferentes acentos. Os matices estarían logo na fonética propia que o neno saborea como un doce larpeiro. A fala para o neno constitúe unha tea de araña na que tecer e destecer os fíos da memoria. Dálle forma á realidade, organiza os vencellos, establece urxencias e prioridades, crea recordos, incita a contar, a narrar, conversar e dialogar. Permítelle entenderse cos outros. A lingua, intúe o neno, é a patria dunha intimidade compartida. Construírlle barcos aos asteleiros nos diques sobre os rochedos e navegar polas coordenadas das rutas bacallaeiras coa bondade da tenrura flamexando na vela maior. Bandeira nun avante de anoiteceres, de danza sobre a cuberta, os pés espidos, movéndonos coa densidade que impón largar o rizón sobre a capa xeada nas ardentías inflamadas do solpor. Tatuada na pel a latitude dun desexo, zafando entre icebergs, virando a modo para non alterar o sono das baleas e as melodías canallas dos clubs, acompañados pola teimosía insistente do estraño que ofrece tabaco no medio do barullo, cunha afonía que malfire a gorxa, aturuxo e desnortado que manda proar, sen goberno cara aos remotos labirintos do retorno, meu capitán. Amarrar focos nos mastros, acender a sombra das ondas, estrar sinais na bocanoite, Un morse de bocaladas no caixón do peixe que metemos a bordo. Navegar, ocultarnos, consumirnos, manter un avante que do outro xeito sería imposible. A casa sen nós. O neno sabe que a casa existiu, habitou nela, mais tamén que é un espellismo. A casa está alicerzada no misterio dun tempo ido, construída en diferentes cidades e con diferentes formas. A casa, en fin, é a metáfora dun imposible retorno. En realidade o neno sábeo. Ulises nunca regresa a Ítaca. El nunca regresará a Pescadoira. Ese retorno para todos os nenos, que foi o neno, é un horizonte máis alá do cal remata o mundo. A casa na que viviamos saltaban alarmas a diario. Chegaba con abrir unha xanela e unha neboeira gris víñase sentar no sofá onde meu pai adurmiñaba e meu irmán aprendía inglés con Araos en tránsito, que tomaban o tellado como lugar de descanso, en fronte do reloxo de pedra, calendario prehistórico dunha nenez sen fotos nin horarios. Para cruzar a porta que daba entrada ao patio, océano que era a área de recreo dunha autoestrada entre illas, con peaxe de patíns, arcos en frechas e monecas abandonadas baixo un arco da vella en cores de farrapo. Armarios para emburullar un misterio de roupa e ratos, durmindo soños ilustrados sobre revistas e xornais de meses e anos enterrados. Mentres nós, agochados no fallado, escoitábamos na emisora da chuvia avisos de vendaval pingando contra tellas amofadas, protexidos polas ripas do entresollado, sobre leitos con cabezal de cerdeira e corredores afuracados, rilados por unha couza de fame insaciable, mexados por un gato de esfinxe exipcia que demoraba orgullos de preguiza milenaria escoitando algarear a mamá no morto, que acababa de pechar un cercado de tea metálica no medio do alpendre para argallar un galiñeiro de ovos en almorzo e cunca de leite morno mantiña ela, con voz de moza nova, doutra época, doutra casa de cantería, con lareira e pote en gramalleira, alá na montaña onde nacera, lonxe das nordestadas, e nada sabían da palabra marusía. Mesmo calaban cando falabas de marés e resacas de friaxes en humidade, ondas que anegaban cuartos de luras, fanecas e serráns, como copo que pechaba unha rapeta na boca da ría, inzada de piardas, en fontes con sabor a fame, a loureiro para darlle sabor a mexillóns cociñados en lata de alcriques con cebola. Mesas en convite, de leiteira en chamada e berro anunciador, de contras azuis con textura de figo. Comedor sobre lagares, lagares onde se amoreaban as fotos familiares. Devanceiros conservados en cheiro a bocareu, en cachotes de pedra soterrados. Soterrados segredos que nunca chegamos a adiviñar, un tesouro de encartes, sellas e panos en artesa, que podrecían mentras nós envellecíamos. Salgadura de codias e touciños, material museo de padiolas e arte de rizón. Na baixura dunha casa cosida con puntadas de redeira, habitada por un tempo obrigado a vivir sin nós, transparente volume do que fomos, corredores de luz abertos a un valeiro de palabras que alimentan o brillo dunha vela que arde tremendo no pasado. Pois nada máis, moitísimas grazas, quedaríamos toda a noite porque tedes unha atención maravillosa.